construir obras, bueno, pues de dimensións de... Bueno, benvidos ao Museo de Galicia. Nas terrazas, cada terraza desta ten unha sala de exposicións interior equivalente a este espazo. E como ven, continúa esa envolvente hasta baixar a outro lado do edificio, tamén collendo desde a planta máis baixa. En onde temos, por suposto, vistas sobre a cidade de Santiago. Este é a fachada cristalada que se ve dentro da cidade e estamos a falar do que vai a ser o hall do museo. Ah, vale, pues... Bueno, aquí tamén hai outro terrazo, que é o interior. Do fondo temos posibilidade de mirar sobre todas as obras, pero aquí está o Centro e ao fondo xa o biblioteca de arquivo, que leva xa aberto onde xa é. Hai outra para baixo. Isto é equivalente a hacer espacios versátiles que permiten desde grandes instalacións hasta a presentación de outras. Aquí temos a parte de todo o aquí é onde está a diferencia entre o edificio interior e o exterior do que falábamos. Vamos a circular pola pel, polo interior desta pel. Do Museo de Galicia, centro de exposicións, que abrimos, en primeiro lugar, as visitas, xa está rematada a obra, e abrimos as visitas guiadas, en primeiro lugar, para despois comenzar xa con a apertura ao público que vai a ser ao longo do mes de xaneiro. O motivo destas visitas guiadas, ao igual que se fixeron con motivo da apertura da biblioteca, é mostrar o edificio como é. O motivo é que a cidadanía, os galegos e as galegas, coñezamos de preto unha obra arquitectónica que penso que é unha obra moi interesante desde o punto de vista arquitectónico e penso que temos que coñecela como obra en sí mesma. Digamos que o continente se convierte por uns meses en contido e, por lo tanto, propoñemos e invitamos a todos os galegos que coñezan este espazo.